O Concello de Muro realiza melloras en diversos entornos e parques infantís. O Concello de Muros está a realizar diversas melloras nos parques infantís de Furón e no parque do Colexio Ramón de Artaza, coa finalidade de adecualos para mellor desfrute dos rapaces e rapazas e para mellorar a seguridade dos mesmos. Tamén se están realizando diversas actuacións de mellora con cargo ao post da Deputación da Coruña en camiños municipais. Malia que as actuacións máis importantes son as que se están a acometer en saneamento. Pois estáse arreglando o Parque do Furón, o Parque Infantil dali do Furón, e máis poñerlle o caucho o Parque do Colexio de Ramón de Artaza de Valdesería. En breve empezará tamén a arreglarse o camiño do Laransal en Toré, ali en San Xián, no camiño que vai cara a Pando. E logo xa en breve empezarán tamén as obras do POS, que son prácticamente todas elas obras en saneamento, máis de 600.000 euros que se invirten en saneamento, esas son as que están en marcha agora mesmo. Temos algunha subvención pedida tamén para un paseo pola costa en Abelleira e para arreglos nos pozos de bombeo do saneamento con a subvención de Medio Ambiente da Diputación, e aí andamos a ver si van avante e a ver si Costas acelera os trámites para nos arreglar o paseo de Esteiro. A renovación dos parques realízase con a chega da Xunta de Galicia, que ronda os 40.000 euros. Estes dous parques vanse arranxar tamén cunha axuda, cunha subvención da Xunta de Galicia. O Gallán no Concello tiveramos cartos para poder destinar. Por certo, temos bastantes máis parques con necesidade de arreglos e de arranxo. Mentras non contemos con outra subvención, pois irá o Concello facendo o que poida coa Brigada de Obras, pero estes dos en concreto é cunha subvención. Segundo explicou a alcaldesa Muradá, quedan todavía pendentes varias actuacións en outros parques infantís do municipio, nos cales irán facendo arreglos coa Brigada de Obras.